gente, aquí a Tatiana, a que se topa detrás de esta cuenta de Instagram, no cocinando conciencia, por supuesto, no de otras redes sociales como Twitter o Facebook o o blog de una bióloga en la cocina. Aproveito esta ferramenta do IGTV do Instagram para dar pulo, dar ayuda, fomentar o grandísimo trabajo, a grandísima labor que están a llevar a cabo este mes, que consideran un mes de ciencia en galego, todas las bibliotecas públicas galegas, as que animo vos, aconsello vos que mergulledes, que busquedes as moitísimas de seguro actividades que estarán a llevar a cabo neste mes para promover ou difundir a ciencia que se pode ler ou que se escreve en galego ou que se atopa traducida, obras xa non de divulgación, senón obras científicas en si mesmas, o galego. Dende aquí, dende, xa sabedes, esta parte amadora, dende a miña parte máis humilde o que poida aportar para difundir e promover o emprego do galego no uso da palabra da ciencia, tanto a falada como a escrita. Pois intentarei vos transmitir de luns a vendres en pequenas pílulas de vídeo o que serían, os trasladarei cada día os fíos que fixen ao longo estes 21 fíos que teño nun momento destacado na miña conta de Twitter, que atoparedes, a ver se podo poñervos ese na biografía, os diferentes enlaces ás diferentes zonas onde podedes atoparme, redes sociais, no Twitter, que atoparedesme como @diazetatiana, aí teño destacado un momento que ciencia contada en galego, onde están todos eses fíos con os chíos correspondentes a cada unha das 21 entradas máis lidas, máis vistas do blog dende que comezou a escreverse aló polo 2013. Entón, a iso das 8, aquí estarei no IGTV do Instagram con cada unha desas pílulas para que queden de coñecemento tamén non só no Twitter, senón tamén nesta ferramenta. Mágoa non poder ter un bo programa de edición no telefone ou no celular para podervos tamén agregar, como nos chíos, pues, os GIFs, estas cousas que fan máis entretido o asunto, pero entendede que o que quero transmitirvos, por suposto, o máis importante é o contido e o coñecemento. Intentarei non facer o máis resumido, o máis entretido posible, que se as circunstancias me deixan, agardo que sí, que poida, que nada me impida. Aquí meteredes de luns a vendres, 8 PM, post meridian, cun vídeo dunha das entradas ou artigos máis vistos ou máis lidos do meu blog en galego para promover este mes de novembro, mes da ciencia en galego. Así que aí vai a miña pequena homenaxe, o meu pequeno apoio, a pequena axuda de sala. Así que xa sabedes, agardo-vos mañá, ou iso espero tamén. Moitas grazas, vémonos no seguinte vídeo. Deica logo.